O accidente mortal tiña lugar a madrugada deste domingo en Palmeira. Foi un particular o que deu aviso ao 112 ao observar o corpo dun home atrapado baixo un vehículo na Rúa Barreiro. Ao chegar os equipos de emerxencia tan só puideron certificar o falecemento da vítima. Foi necesaria a intervención dos bombeiros para liberar o corpo. O Parque de Ribeira recibiu unha chamada ás 2:25 da madrugada do sábado ao domingo do 112 informando de que había unha persoa atrapada nun vehículo na Rúa Barreiro, ali en Palmeira, preto do polideportivo Torres Colomer. Desplazouse unha actuación de bombeiros de Ribeira ao lugar. Cando chegaron xa estaban unhas patrullas da Policía Local e Nacional no sitio. Xunto con nós, xusto detrás nosa, se chegou tamén unha ambulancia ao 061 con un médico e unha enfermeira. Bueno, o que fixemos foi retirar o vehículo para que os sanitarios poderan traballar perfectamente. Aos poucos minutos os sanitarios certificaron o falecemento da persoa. Pouco máis que añadir. Despois tivemos que esperar a que chegara o forense para o levantamento do cadáver. O vehículo era propiedade da vítima, polo que a principal hipótese que se baralla é que se tratara dun accidente fortuito. A espera de que conclúa a investigación, todo parece indicar que a furgoneta puido quedar sen freos ou estar estacionada sen freo de man nunha zona con pendente. O vehículo estaba nunha pequena pendente que hai ali preto do polideportivo e nada, descoñeces as causas de como se produzo o accidente. A vítima, Manuel Fernández Pacheco, tiña 36 anos e era natural de Palmeira.